Seguimos firmando convenios cos concellos da provincia de Pontevedra, cos de menos de 50.000 habitantes. Neste caso, firmamos este convenio co alcalde da Cañiza. É un proxecto que ten un orzamento total de cerca de 690.000 euros. A Deputación de Pontevedra vai a aportar máis de 551.000 e o concello 137.809. En este caso, trátase da rehabilitación enerxética da piscina municipal. Vai a mellorar o indicador de emisións de CO2, que é fundamental para loitar contra o dano que lle estamos facendo ao planeta, e tamén actuacións para reducir o consumo de enerxía non renovable, que supón un coste enorme para os concellos. A nos este acordo de hoxe nos permite afrontar unha infraestructura, o que é a renovación dunha infraestructura que, desde un punto de vista dos veciños e das veciñas de Cañiza, é un servicio moi querido. Non? Esta institución é unha institución exemplar que trata a todas as institucións dos concellos da provincia de Pontevedra en igualdade de condicións, desde un punto de vista objetivo, desde un punto de vista de transparencia, e iso o estamos vivindo no día a día. E además está demostrado incluso con este plan extraordinario, que son cartos a maiores xa do modélico plan concellos que podemos dispor todos os concellos. Quero aproveitar esta firma de convenio para poñer en riba da mesa dúas formas diferentes de gobernar. Unha con transparencia, onde vivas, tes que ter dereitos, e a Deputación de Pontevedra trata con equidade a todos os concellos, e outra onde solo se financia aos concellos da mesma liña política. Isto non é tolerable, porque non xestionamos recursos públicos que teñen que chegar a todas e a todos.